A película Matria regresou este xoves ao lugar onde comezou a súa historia, a Vilanova. A expectación era máxima na Vila do Salnés e o auditorio quedou pequeno para acoller a presentación en Galicia do filme. A película creada por Álvaro Gago e interpretada por María Vázquez basease na historia de Ramona, unha veciña da vila. Pois Matria van a ver unha revolución persoal, íntima, dunha persoaxe que é Ramona, que ten 40 anos, está, a inicios dos 40, que vive nun contexto, nun ambiente tenso e precario a nivel laboral, a nivel familiar. Ao longo da película pode verse a loita de Ramona por sair adiante e axudar a súa filla nun contexto de precariedade laboral e menosprezo ás mulleres. A súa loita é un reflexo da situación de moitas mulleres. Dunha muller real, dunha muller loitadora, dunha muller forte, pero que a vez é sensible, plantéxase se esa vida que ten é a que quere ter, e contra vento e marea ela boja para diante, Ramona hai que coñecela, tedes que vela. A película conta con actores profesionais, pero tamén con veciños do Salnés. A excelente combinación de ambos é clave para situar o filme na realidade de Vilanova. As personaxes que acompañan a Ramona na súa vida permiten mostrar a protagonista nas súas diferentes emocións. A loita diaria de Ramona toma un descanso para gozar da compañía da súa amiga Manuela. É a súa mellor amiga, elas falan, elas comparten as súas vidas, ás veces as súas miserias, pero xuntas pasano ben e nese momento, cando Ramona se xunta con Carme, pois podemos ver como disfruta da vida e como disfruta da súa amiga e da amizade. O film foi gravado case na súa totalidade no Salnés. A película mostra as paisaxes da comarca, pero tamén o seu idioma e a súa xente, unha inspiración para a xente moza. Vernos na pantalla, en propostas como esta, pois pode ser unha maneira tamén de dicirlle a xente xoven que os nenos e as nenas, que o que aquí que importa, que poden, por suposto, que teñen que valorar moito o próximo, que o cotiá, o do día a día, aí é onde está realmente o drama e as historias que poden contar e que ademais se poden facer dende aquí. A película estreouse con éxito tanto en Berlín como en Málaga, obtendo un gran recoñecemento do público. Aínda así, o director non escondía os nervios de presentar o filme na súa terra. Realmente as expectativas complicadas de controlar. Entón eu quero que guste, quero que sexa unha celebración, pero obviamente, xa que vela, xa despois dirán eles e elas. Entón, un pouco como un flan. A pesar dos nervios de Álvaro, a película recibiu todo o cariño do público. O auditorio enteiro puxose en pé para aplaudir durante bastante tempo a toda a equipa da película. O filme continuará o seu paso polos diferentes festivais e chegará aos cines o vindeiro 24 de marzo.